Eu son Atocha Ramos, veño aquí falar un pouco do traballo do Grupo Naturalista Hábitat nos 10 anos que levamos facendo recollidas de lixo así, dun xeito un pouco máis formal, non? Inda que empezou sendo algo moi puntual e a día de hoxe xa hai unha liña de traballo establecida. Bueno, do que vou falar un pouco da contaminación e lixo mariños, por contextualizar, inda que aquí os presentes creo que todos saben máis ou menos de que vai este tema, os tipos de limpezas que desenvolvimos, as campañas nas que participamos, algún resultado moi somero e algunhas conclusións e despois recomendacións de cara á limpeza. E nada, isto vou non pasar moi rápido o que é a contaminación mariña, simplemente para enmarcar un pouco o tema, lembrar que a contaminación mariña é moi variada, non é só os plásticos que ahora están como moi de moda e falase moito deles, senón que tamén hai outro tipo de sólidos e hai outras sustancias químicas que non se ven, que tamén están aí, pois mercurio, pesticidas, produtos químicos varios e mesmo nutrientes, o sea, un exceso de nutrientes, que un nutriente é algo como positivo e bo, pois un exceso deles tamén pode chegar a ser contaminación e supoñer un problema. E dentro da contaminación, inda que aquí tiven que revirar esta imaxe para que me entrase na diapositiva, o que ven resumir un pouco os tipos de lixo mariño. Con lixo mariño xa entendemos algo, estamos falando de sólidos, normalmente. Sólidos que andan polo mar, o sea, o que sería lixo propiamente dito, e que podemos ver máis ou menos a simple vista. Un produto químico igual non o detectamos, o mercurio, disuelto na auga, pero desto sí que podemos ser plenamente conscientes. E, bueno, que podemos atopar nas praias en canto a lixo? Pois un pouco de todo, dende redes de pesca, madeiras tratadas de restos de embarcacións ou procesos industriais, plásticos moi variados, domésticos, industriais, como materia prima, tamén pezas textiles, elementos de goma, como sandalias ou neumáticos, papel, vidro, e, bueno, e logo unha categoría a outros que a veces é moi variada e nos sorprende con cousas bastante extrañas. E o lixo mariño é un problema global, o sea, non hai rincón do mundo que se libre de ter lixo mariño, e é un problema que tamén vai en aumento, co cal deberíamos preocuparnos por el e cada vez máis. E hai que ter moi en conta que provén das actividades humanas, é dicir, o lixo mariño está producido por nós. A sociedade, o ser humano, é o responsable 100% do lixo mariño. Aquí non vale escurrir o bulto. E, sobre todo, o 80% ven de terra, inda que estea no mar, inda que sexa lixo que atopemos no mar, a meirande parte ven de actividades que se producen en terra, non? E por que chega da terra ao mar? Pois pola acción dos ríos, que transportan un montón de lixo que se vai vertendo, por aguas de escorrentía, tamén pola atmósfera, partículas máis pequenas, por exemplo, microplásticos, e por verteduras, digamos, directas, non? É un problema que é máis acusado nas costas, inda que hai lixo por todo o océano, sí que o efecto das correntes e das mareas tende a acumulalo en certos lugares do mundo, en certos lugares da costa. E tamén é importante ter en conta, en canto ao lixo e en canto á contaminación mariña en xeral, que se ven os episodios puntuais son moi visibles e nos impactan moito, pois un cargueiro que perda a carga e que se encha a costa de pellets de plástico ou unha marea negra é algo que nos move, que nos sobrecolle, pero é moito máis perigosa e ten moitos máis efectos prexudiciais para o medio natural a contaminación crónica. Ese pouquiño diario que apenas se ve, que non se nota, que, bueno, é un pouco, non pasa nada, eso é o terrible para os ecosistemas e para as especies. E tamén hai que ter en conta a parte visible e a invisible. É dicir, hai moito lixo que vemos e somos conscientes del, o que comentaba antes, e logo hai outra parte de contaminación invisible que, como non a vemos, parece que non existe, pero é igualmente perigosa. Isto sobre todo pasa con contaminantes químicos. E un dos problemas do lixo mariño é que persiste no mar durante moito tempo. Aquí temos unha infografía, hai un montón de infografías deste tipo, de canto dura este elemento no mar, non? Pois temos dende as cabichas, que son moi comuns e poden estar ata 5 anos dando voltas polas praias e polo mar, ata outros elementos que duran moitísimo máis, como unha botella de plástico que ten unha vida estimada de 500 anos, ou pilas que podrían botar no medio natural 1000 anos, tardan moitísimo en degradarse, entón, supoñen un problema a moi longo prazo.
E o lixo mariño afecta directamente a día de hoxe a máis de 700 especies de flora e de fauna que se teñan contabilizadas, non? Con estudos de inxesta, de enmalles, que é o que máis adoita haber no medio natural, pois eso xa se ten detectado que o lixo impacta directamente en máis de 700 especies do planeta e causa millóns de mortes anuais, sobre todo a fauna. E as praias veñen ser un espello do que pasa nos mares. Entón, nós, vendo o que acontece na praia, vendo se unha praia está moi chea de lixo ou non, podemos ter unha idea do que está a acontecer mar afora onde os nosos ollos pois non chegan. Porque as praias son lugares de deposición, entón o que está no mar máis ou menos acaba chegando á praia antes ou despois. Inda así, según estudos que se fixeron medindo as taxas de deposición de lixo en praia, estímase que só o 15% do lixo mariño chega ás praias. O resto anda flotando por aí ou acaba fundíndose na columna de auga. É dicir, que se vamos a unha praia e dicimos mi madriña Jesús, que porco está isto, pois eso é solo o 15% do que vai haber no océano. E a chegada de lixo ás praias temos que ter en conta que está condicionada por moitos factores. E a hora de establecer, por exemplo, limpezas, pois igual convén escoller praias, porque dependendo da orientación das praias, das correntes, da época do ano, de se houbo treboadas ou non, que remexera mar de fondo, que remexeran os residuos que están flotando, pois todo iso vai influir en que unha praia vayamos un día este aparentemente limpa e vayamos a semana seguinte e estea chea de lixo ou de elementos arribados que tamén poden ser algas. Entón, despois de todo isto, un se pregunta, pois que podo facer eu, non? Porque claro, eu non podo loitar contra a contaminación global, así salvar o planeta. Pero, bueno, igual podo aportar algo que, inda que sexa pequeno, pois pode sumar e entre todos intentar sumar pequenos esforzos para conseguir algo un pouco a media grande escala. A nivel individual, o importante é reducir residuos a nivel individual e a nivel empresarial, colectivo, gubernamental e todo. Hai que empezar por producir menos lixo e, sobre todo, deixar de producir ou de empregar produtos dun só uso, sexan de plástico ou non, porque pensemos que igual unha culler de madeira dun só uso para comer algo pola rúa, pois tampouco é desexable. Ven ser un residuo que ven que é madeira e ao final se biodegrada antes que o plástico, pero ao final é usar un elemento unha soa vez e tiralo. Eso é moi caro ambientalmente. Tamén intentar cambiar plástico por outros materiais na medida do posible, depositar ben o lixo, eso no ámbito, digamos, diario persoal. Tamén axudar a difundir a palabra, o sea, ir sementando, falarlle aos nosos coñecidos do bo que é reciclar, reducir, axudar a limpar as praias, ir un pouco facendo mensaxe, inda que ás veces nos digan que mira que eres chapas con este tema, pois hai que ilo dicindo porque hai moita xente que nin sequera é consciente disto. E despois, dun xeito un pouco máis activo, limpar o medio. E un paso máis alá das limpezas, pasando dunha mera limpeza a algo un pouco máis organizado, xa aportar coñecemento científico, que estaría ligado coa ciencia cidadá. É dicir, non só podemos limpar o medio, senón tamén, con esas limpezas, ter unha idea do que está a pasar, que residuos son os máis abundantes, se van a máis ou a menos, e, obter datos que poden ser empregados en sacar conclusións cun perfil un pouco científico. E agora vamos ver algúns exemplos de actividades que temos feito dende Hábitat para contribuir a ter un medio un pouco máis limpo. Digamos que o tipo de actividade máis blanda sería algo que se puxo de moda recentemente. Ten unha palabra inglesa inglesa non, porque realmente ven do sueco, sería o plugging, que é unha actividade, unha corrente que naceu en Suecia no ano 2016, o sea, antonte como a quen di, e que ven de mesturar as palabras jogging e plug up, que sería algo así como, mentres faz exercicio, recoller lixo. Exercicio que pode ser dar un paseo pola natureza, un roteiro un domingo pola mañán ir a pasear o monte ou facer exercicios carreira, canoa, mergullo, vicios, en calquera momento en que saias ao medio natural, aproveitar
esa saída que faz para pois, as 5 cousas de lixo que vexas polo camiño recollelas. Parece pouca cousa, pero bueno, así, pouco a pouco vaise facendo montaña. E, bueno, ten unha doble vertente que, ademais de cuidar do planeta, pois tamén cuidas do corpo, non? Faz deporte e combinas iso co cuidado do medio natural. En España empezouse a detectar actividades deste tipo no ano 2018, o sea, hai escasamente 4 anos, e unha actividade que pode facer calquera persoa e en calquera sitio, porque se ven é algo que se pode facer no medio natural, que é onde é máis desexable, se vamos facer unha ruta eso, por un espacio natural, pero tamén poderíamos facelo na nosa cidade, non é incompatible, o sea, non temos que desenvolver esta actividade nun espazo protegido, por exemplo. E o que adoitamos facer en Hábitat, inda que non fixemos moitas actividades de plogging, pero sí que levamos xa unhas cantas, combinalo co lecer de natureza e coa divulgación. Entón, da que facemos un roteiro interpretativo para un grupo de persoas, pois ensinándolles os paxaros ou as plantas que hai, pois de paso nese paseo aproveitamos e recollemos lixo. Aquí, bueno, trouxen un cartel dun plugin que se fixo aí non moito, no Monte da Fraga, na Universidade da Coruña, e é unha actividade de ensinar un pouco a estudantes e membros da universidade pois os paxaros que había na contorna, as especies de árbores e de plantas que hai de arredor do campus e de paso pois, axudar a limpar un pouco. É como xa dixen unha actividade para todos os públicos e é algo que se pode realizar en calquera momento do día, da semana e do ano. O sea, non fai falta nin organización nin nada, porque é algo que se pode facer a nivel individual, inda que nós temos lo feito a nivel asociación, sí que un no seu día a día pode desenvolver esta actividade sen ter que contar dunha planificación ou apuntarse a unhas xornadas ou algo así. Despois serían as recollidas con voluntariado, xa algo un pouco máis organizado e con máis afluencia de xente, que conleva un certo chamamento social. Se organiza a actividade, publicítase, esperas que a xente se apunte para botar unha man, e, bueno, xa tens que ter unha certa organización, unha inscripción previa, para tamén saber canto material hai que levar, e sirve á vez, aparte de limpar, pois para exercer labores de concienciación ambiental e, sobre todo, visibilizar os tipos de lixo. Porque eu penso que calquera persoa é consciente de que na natureza hai lixo, ata aí non sorprende, pero que lixo, que tipos, de onde ven, se é orixe industrial ou é orixe doméstica, e afondar un pouco máis nese tema sí que ben e neste tipo de campañas faise dun xeito moi visual. E un pasiño máis alá irían as actividades de ciencia cidadá, que xa serían limpezas con toma de datos. Queremos saber que pasa no medio natural, que tipo de lixo hai, onde está, se varía co tempo nunha praia, se varía entre praias, e todo isto pode ser dar resposta a todas estas preguntas pois recollendo datos dun xeito estandarizado e sistematizado, porque sí que hai moitas entidades xa a nivel mundial que fan limpeza do medio natural ou de praias neste caso, e seguindo todos máis ou menos o mesmo protocolo poderemos logo comparar resultados, que é moi interesante dende o punto de vista científico, para poder sacar conclusións a nivel local e tamén a nivel global. E, bueno, aquí tedes unha foto do que sería un evento de limpeza con toma de datos, no que conta recoller residuos, neste caso, dunha praia, e despois analizalos polo miúdo, que a veces eso leva moito tempo, pois a ver cantas cabichas había, cantos paus das orellas había, cantos produtos sanitarios e de que tipo, todo iso contalo, pesalo, dependendo do tipo de residuo, para logo ter unha estima de canto se recolleu, mesmo relacionalo coa superficie mostrexada nesa praia. E o interesante disto tamén é compartir os datos, porque a ciencia basease en compartir coñecemento. Entón, nos podemos facer limpezas de praias e ter datos a nivel entidade, a nivel Grupo Naturalista Hábitat, e temos unha serie de datos que a nos valen para logo deseñar futuras campañas, pero máis interesante é eses datos os compartimos e con outras asociacións que fan o mesmo, e así poder sumar e ter datos globais que sempre son mellores para sacar conclusións científicas. Entón, hai un montón de plataformas a día de hoxe
que sirven para recompilar datos de limpezas de praias e centralizalos. Eu trouxen un exemplo dunha que, bueno, temos usado varias veces porque en varias campañas con terceiras entidades así non lo pediron, que é a Marnova, unha aplicación que foi creada pola Asociación Vertidos Cero, ten o apoio do Ministerio e da Fundación Biodiversidade. Entón, bueno, está bastante normalizada e digamos que se toma como aplicación oficial en moitos proxectos. E é unha plataforma que recolle datos de limpezas de praias a nivel global, non só en España, hai datos xa de varios países, e pódese facer a colleita de datos nun formulario que sería un formulario en papel, nun estadillo, nunha folla de campo, ou xa directamente nunha aplicación móvil para evitar o paso de ter que pasar os datos despois. E nada, é moi sinxela, hai categorías de lixo, e hai que ir metendo o número ou o peso do lixo que se vai habendo nun tramo de praia. O bo destas plataformas que levan un proceso de validación e de normalización de datos. O sea, hai persoas que revisan eses datos e se ven algo que pode ser erróneo ou que é un pouco raro, contactan coa entidade en plan, mira, aquí tiveches un erro ao pasar estes datos ou isto é realmente así. Entón, eso garantiza que os datos finais que están colgados aí sexan de calidade. E agora vou vos expoñer brevemente o que fixemos nesta década, que levamos como entidade recollendo lixo no medio natural, sobre todo nas praias, inda que hubo tamén algunha limpeza terra adentro, pero sobre todo en ámbito costeiro. E afortunadamente nestas actividades, bueno, non estamos sós. Temos desenvolvido actividades da man de moitas entidades conservacionistas, como Senda Nova, Adega, Conseo, Ecologistas en Acción, da man de empresas tamén que, bueno, cada día máis empresas queren contar na súa liña de responsabilidade social corporativa, queren aportar algo ao medio natural, e entón, bueno, optan por facer actividades moi diversas, entre elas ir recoller lixo ao medio natural, con centros educativos que tamén consideran que é unha actividade moi interesante para nenos e para non tan nenos, tamén para adultos, e con entidades sociais de voluntariado ou de cooperación, entidades deportivas mesmo, volvendo ao formato plugin, e, bueno, e sobre todo tamén da man da administración en proxectos directos ou tamén obtendo financiación directa para realizar estas actividades. E en que campañas temos participado? Pois nunha que supoño que vos sonará bastante, a limpeza simultánea de praias de Adega, que foi das primeiras veces que participamos en campañas de limpeza do medio mariño. Xa levamos unhas cantas. Co proxecto Libera tamén temos feito algunha actividade de limpeza do medio natural, desa campaña que chaman 1 metro cadrado pola natureza, que, bueno, que pretende idealmente que collas 1 metro cadrado de medio natural e te ocupes del, non? Pois, neste caso, limpes os residuos, que é algo como moi asumible por calquera. Tamén no programa Plankton, que está desenvolvido pola Fundación de Abanca dentro do seu programa de responsabilidade social corporativa, e que xa levan un par de anos con moitísimas actividades en medio mariño, sobre todo de recollida de lixo, non só en praias, tamén de xeito submarino, que iso é algo que tamén se agradece, que nós non podemos chegar aí, pero que sí que o fagan con outras entidades. E, co paso do tempo, nos últimos 5 anos máis ou menos, xa temos unha liña propia de traballo, non? Despois de estar colaborando con moitas entidades aquí e alá, decidimos, por así dicilo, fundar unha liña de traballo que se chama Hábitats sen lixo e que ven a recoller ou a canalizar todas esas actividades que viñamos desenvolvendo de recoller residuos no medio, sexa costeiro ou interior, e sexa combinado con actividades tipo divulgativas ou xornadas específicas de limpeza do medio. E, por último, algo novedoso que aconteceu este ano, da man de terceiros, neste caso Fragas do Mandeo, da que somos entidade patrona, pois en agosto deste ano esta entidade mercou unha lancha, porque sí que víamos que
as limpezas de residuos en terra moi ben, nas praias moi ben, pero claro, logo víamos un montón de lixo en zonas sobre todo de estuarios ou neste caso na xunqueira de Betanzos, nas marismas, onde non chegas porque hai algo de auga, non chegas a pé, e, bueno, meterse cun barco pois é complicado, non? Entón, coa adquisición desta pequena lancha, permítese ou facilítase chegar a lugares onde a pé non poderíamos e facer unhas limpezas máis efectivas, non? Mais ou menos veñen facendo unha saída semanal dende que se ten a lancha e dende esa data, dende agosto deste ano, xa se levan retiradas 2,5 toneladas de lixo da xunqueira de Betanzos, que non é pouco. E dende o punto de vista hábitat, trouxen aquí algunhas cifras, así como resultados moi someros, para que vos fagades unha idea de como aumentou para nós esta actividade, e penso que tamén na sociedade, non? Que antes era algo máis puntual e a día de hoxe hai un montón de actividades de limpeza do medio natural por moitas entidades. Na franxa 2013-2017, neses 5 anos, desenvolvemos 5 limpezas, nada máis, pero a partir de aí nos puxemos as pilas e nos últimos 5 anos xa levamos feitas 37 actividades de limpeza de praias, ben propias ou ben colaborando con terceiros. E nestes 10 anos en total levamos retirados do medio máis de 5.000 kilos de lixo. Digo máis porque ao principio, nas primeiras actividades que fixemos, non se tomaba nota do que se retiraba. Pois, en actividades de limpeza, recollíase do medio, depositábase nun lugar seguro e pista. Entón non faltan datos, sobre todo dos primeiros anos, de cantos kilos ou canto número de residuos se retiraban. Pero, bueno, máis de 5.000 seguro, porque 5.000 son os registrados. E en canto a persoas movilizadas, igual. Ao principio non levábamos un rexistro de cantos voluntarios participaban, agora xa sí, e sabemos que polo menos máis de 1.300 persoas teñen colaborado en actividades de limpeza do medio natural, o 95% delas en praias. O que temos visto ao longo destas limpezas é que os residuos máis abundantes que adoitamos atopar nas praias son redes de pesca, cabos e redes de distinto tamaño e forma, dende cabos propiamente ditas de embarcacións ata sedais, redes de enmalle, que normalmente fan este tipo de bolas marañas na costa, e a veces están mesturadas con algas e custa bastante desfacerse delas. E despois moitísimas vaguas de serea, que é o nome que se lle dan a estas pequenas boliñas de plástico que son materia prima, o sea, é plástico en materia prima que vai a industrias e que, bueno, pues, pérdese no camiño, no transporte, ou ben porque naufraga un barco que o leva, ou ben porque hai algunha perda nos containers e van caendo ao mar e chegan ás praias por centos. E despois tamén as toalliñas higiénicas que hai por todas partes en número abundante. E tamén as cabichas, un problema moi gordo e moi presente. Hai cabichas en todas partes e moitísimas, así como escarbes un pouco na area ou na terra, empezan a aparecer enterradas moitísimas. Entón, aquí xa con isto temos unha idea de que problemas hai e como podemos actuar. É dicir, se cadra compensaría facer unha campaña específica para concienciar a xente sobre as cabichas para non tiralas no medio, non? E en canto a resultados así un pouco máis sustanciosos, aquí sí que tirei da plataforma Marnova, onde temos datos propios, pero tamén datos de outras entidades. E collín datos para Galicia. No período 2017-2022, que é cando empezou a funcionar esta aplicación, foi no 2017, datos anteriores non hai. Entón, bueno, nestes anos téñense feito en Galicia 485 recollidas de lixo, xornadas de recollida por moitísimas entidades diferentes, cun total de 185.000 obxectos retirados. E vendo as categorías de lixo máis abundante, chama a atención o plástico, que sería o residuo maioritario nas praias, cun case 69%, e despois, categoría outros, e vidro tamén chega bastante.
E logo teríamos pequenas representacións de metais, de madeiras tratadas, residuos higiénicos e médicos, algo de papel e cartón que ao final acabase desfacendo. E no top 10, na lista de elementos que máis aparecen, xa un pouco máis en detalle, non tanto de tipo de lixo, senón, o sea, de tipo de materia, senón por tipo de elemento, serían pezas de plástico pequenas, o sea, microplásticos, máis ou menos, botellas e tarros de vidro, pezas de plástico xa de un tamaño maior, cordas e sedais, cabichas, bolsas de plástico das da compra, das do supermercado, obxectos e pezas de vidro, redes de pesca, pezas cerámicas, e logo outros obxectos plásticos que non son anacos pequenos, pois como bolis, chisqueiros, cousas así. Recomendacións para efectuar limpezas seguras, sobre todo se vamos tratar con xente voluntaria, ir ben protexido, porque ao final vamos a andar recollendo cousas que son lixo, algúns produtos son sanitarios, entón convén ter certa precaución, usar guantes para non mancarse, e para residuos conflictivos que non nos apeteza moito tocar coa man, pois está ben levar pinzas. É importante ter en conta para facer limpezas ecolóxicas, que é o que se trata tamén nestas xornadas, ter en conta que a madeira non tratada, o sea, a madeira natural, anacos de táboas limpas ou troncos, que son beneficiosos para o medio, hai que deixalos estar ali, eso non sería lixo. De feito, son fogar de moitos bichiños que viven na area, nas costas, como por exemplo a eurinebria complanata, este escarabello das praias, que, bueno, gusta de refuxiarse debaixo de troncos como este ou de tablóns, entón está ben que os deixemos onde están, nin sequera que os remexamos ou que os traslademos. Non tocarlles non é necesario. E máis ou menos o mesmo pasa coas algas. Inda que penso que os que estamos aquí somos conscientes de que as algas non son lixo, é algo moi necesario no medio, sí que eu teño escoitado moitísimas veces, estando na praia, sobre todo no verán, moita xente queixarse de que sucia está esta praia, como está todo cheo de algas, que noxo. Bueno, pois que as algas non é lixo como tal. Podenche gustar máis ou menos, pero non é lixo. E fan un papel ecolóxico que é importante, porque sirven de alimento para moitas especies, sirven de refuxio tamén para moitas especies, entón hai que deixalas estar nos areais, sempre que non supoñan un problema, pois como, por exemplo, para bancos marisqueiros, pero no contexto dunha limpeza non se deben retirar. E tamén moi recomendable aproveitar que se está nunha praia limpando lixo, pois sempre para divulgar valores naturais, non? Sempre pasa que limpando chega algún dos voluntarios dicindo, mira, atopei isto, e traenche, pois, por exemplo, un ovo a carcasa dun ovo dunha mantarraia ou dunha pinta roxa, ou en restos dunha medusa. Hai plantas dunares que son moi importantes e que tamén podemos aproveitar para ensinarllas a xente, ou tamén facer labor de divulgación das aves que están repousando na praia nese momento. Podemos falar das dunas, podemos falar dun montón de cousas, complementando un pouco a retirada de lixo para que non sexa unha mera actividade de recoller cousas do chan e que a xente vaya para casa sabendo un pouco máis do medio que nos rodea. E, bueno, ata aquí brevemente o que levamos feito dende Hábitat. Moitas gracias por aguantarme.